Actualidade semanal en 140 segundos. Industria. Miguel Tellado asegurou na manifestación dos traballadores de Endesa celebrada en Madrid que sen Europa hai 100 centrais térmicas funcionando, o goberno debe atopar unha solución para a planta das Pontes, a igual que o fixeron os executivos de Francia, Alemanha ou Reino Unido. O goberno de España, o goberno de Pedro Sánchez, do candidato Sánchez, o que quiso é pechar de forma abrupta, de forma inmediata, as centrais térmicas do noso país. O goberno pode adoptar medidas fiscais para que as centrais térmicas galegas volvan a ser competitivas. Orzamentos. Galicia volve a aprobar en tempo e forma os orzamentos para 2020, que superan a barreira dos 10.000 millóns de euros por primeira vez en 10 anos, 300 máis que en 2019. Inclúen máis investimentos, unha partida para subir ata o 2,2% o salario dos empregados públicos e o maior gasto social da historia. Nunca na Xunta de Galicia destinamos tantos recursos ás persoas. Dos 300 millóns de euros que sube o presuposto, 248 millóns de euros se dedican a gasto social, é dicir, 80% do incremento presupostario se adica á sanidade, á educación e a servizos sociais. Así mesmo, as contas manteñen todas as rebaixas fiscais actualmente en vigor e inclúen 4 novas baixadas. No caso do imposto sobre transmisións patrimoniais, as novas deducións farán do rural galego o lugar onde menos custe mercar unha vivenda en toda España. Seguirase avanzando na práctica supresión do imposto de sucesións, aumentándose a exención nas herdanzas dun familiar directo para que o 99,9% dos galegos non paguen este tributo. Ademais, neste imposto amplíese o acceso ás reducións xa existentes para favorecer a sucesión das empresas que permanecen dentro do ámbito familiar. Por último, apróbase a deducción verde para as familias que invistan en facer máis eficientes os seus fogares. Dende o ano 9 ao ano 16 estuvimos baixando impostos para determinados colectivos de forma selectiva. No ano 16 fixemos a maior rebaixa fiscal da nosa historia cando tocamos o imposto de sucesións, o imposto a rentas persoas físicas e outros impostos. As rebaixas de impostos beneficiaron en Galicia nos últimos anos. O obxectivo é que as rebaixas de impostos sigan beneficiando a economía galega no ano 2020. Compre resaltar que a política de reducción de impostos levada a cabo polos populares dende a súa chegada á Xunta hai 10 anos supuxo un aforro de 1.500 millóns de euros para o peto de todos os galegos.